A iniciativa cidadá pola memoria histórica de Vilagarcía poñerá en marcha o vindeiro 8 de xullo o cuarto roteiro pola memoria histórica. A asociación levará a cabo diferentes actividades para honrar os falecidos durante o franquismo. O acto principal terá lugar o día 10 coa colocación da cuarta placa dos roteiros no Cemiterio Xeral de Rubiáns. E no caso de Vilagarcía, ademais, ten unha forza moi grande porque aí hai unha fosa común con 19 persoas dentro. Por tanto, en este panel, un dos elementos simbólicos fundamentales é esa referencia ao monolito que xa dentro, colocado antes, históricamente, recolleu o nome desas 19 vítimas. A placa recolle ademais a historia de testemunhas que sufriron a represión do franquismo. O roteiro comezará o xoves 8 coa reproducción no Salón García do documental Setiembre del 75. É un traballo feito sobre un principio sobre a figura de Xosé Baena e a partir das súas cartas da súa irmán que anda intentando rehabilitar a seu irmán, bueno, primeiro os seus pais que estuveron traballando para rehabilitar a figura do seu fillo como unha persona inocente vítima do terrorismo de Estado e do franquismo. Ao redor do documental tamén se tratan as historias das outras 4 persoas que, como Xosé, foron os últimos asasinados polo franquismo. As familias das vítimas e os 3 indultados naquele último crime do franquismo estarán presentes nunha charla o día 9 no Salón Peña. Entón, penso que é unha charla un pouco histórica, que abre un camiño de rehabilitación das persoas que mataron injustamente, que días antes de morrer Franco, un mes e pico antes de morrer Franco, firmou 8 penas de morte, pero Franco tiña un goberno que tamén firmou esas penas de morte, é dicir, nos metemos na dinámica de que seguiron desde o 39 matando hasta o 75 que remataron ca morte do dictador, non? A cuarta placa acompañará as anteriores que están situadas en Martices, Loenzo de Cea e Carril. A colocación terá lugar o sábado 10 ás 11:30.